As uvas pasas son un aperitivo doce que podemos atopar en calquera lugar. Pero sabíades que unha simple uva pasa pode bailar dentro dun vaso? No día de hoxe imos comprobar este feito mediante un experimento que non ten nada de maxia, só ciencia. Esta proba é perfecta para descubrir como interactúan os gases cos sólidos nun líquido. Comecemos! Para este experimento imos precisar unha botella de gasosa e unha presa de uvas pasas. Botamos as pasas na botella e podemos ver que soben e logo baixan e volven subir. Están bailando! Parece que é un proceso complicado, cunha explicación complexa, pero en realidade é moito máis sinxelo. O primeiro que nos chama a atención deste fenómeno é a capa de burbulliñas que se forman na superficie de cada unha das uvas. Isto ten unha explicación doada de entender, xa que a gaseosa contén CO2, o cal se adira a superficies rugosas como as das pasas con facilidade. Ditas burbullas tamén son responsábeis do movimento cara arriba e cara abaixo que estas fan ao aumentar a súa flotabilidade. O gas reduce o peso das pasas en comparación co da auga. A medida que ascenden á superficie das gurgullas fanse máis grandes e estoupan facendo que a flotabilidade dos sólidos sexa inicial e por tanto menor. Ademais de pola flotabilidade, neste experimento tamén intervén o que chamamos o principio de Arquímedes. Este explica que un obxecto flote ou se funda nun líquido dependendo de como sexa a forza de flotación, comparada co peso do obxecto. Nunca imaginamos que unhas simples pasas puidesen bailar, pero este experimento amósanos que a ciencia sempre ten algo sorprendente no cotián. Que outras maravillas nos estamos perdendo por non mirar máis de preto?